Para escoller un texto meu, decidín ir un poquinho o máis doado, que é coller o primeiro libro que publiquei en 2014, Os Triloxos Estrábicos, e o seu principio, que é o do primeiro dos relatos, que leva por título 748 gramos, que é o que pesa unha pistola, bueno, esta pistola en concreto, e narra a historia dun atraco, non? Comeza así. Souben despois que dos 7 disparos só un fixo albo no atracador. Segundo a autopsia, o proxectil produciu un orificio de entrada no globo ocular e quedou aloxado na rexión paratemporal dereita. O informe forense precisaba que a ferida era mortal de necesidade. Das outras 6 balas, 3 foron parar a fachada da sucursal bancaria, 2 furaron a porta esquerda dun vehículo aparcado nas proximidades e da outra nunca máis se soubo. É difícil expresar, polo menos no meu caso, o que se sente despois de matar un home. Aínda que apenas pasaron 8 meses, teño a impresión de que aqueles feitos aconteceron moitos anos antes. E non é que intentes quencelos deliberadamente, todo o contrario. Non hai día en que non me esforce por lembrar cada detalle daquela mañá. A forza de recompoñer ese quebracabezas, vou facendo a miña imaxe do sucedido, mesturando os recordos propios con outros que me contaron. Resulta complicado saber ata que punto a historia que refago cada día é real e non apeneirada polo paso do tempo. O psicólogo insiste en que debo pasar páxina. Os primeiros días foron os máis doados. A familia, os compañeros e os veciños celebraban os collóns que tivera a hora de enfrontarme a ese moinante. Incluso un concelleiro da oposición, co que non me falaba dende que denunciara irregularidades na miña praza de funcionario, dixo polos bares que eu era o único do concello que gañaba o que me pagaban. Polas noites, os ansiolíticos que me receitou o médico de cabeceira fixeron o resto. Aínda que só somos 2 axentes na policía local, o alcalde ofreceume un mes de descanso pagado. Intentei regresar ás miñas obrigas diarias, pero non fun quen. Unha semana despois, tiven que aceptar unha baixa por depresión postraumática e dende esa non volvín. O concelleiro de Seguridade comunicoume que convocarán un proceso selectivo para contratar un auxiliar que cubra temporalmente a miña praza. Sei que foi o propio Alfredo, o meu único compañeiro, quen lle pediu ao alcalde. Está un pouco desbordado coa quenda da mañá e coas tardes de enterros. Os veciños repiten a cotío a ladaíña de que neste pequeno municipio de Grandil nunca pasa nada, pero aquí, no medio dunha poboación avellentada, a morte case vai a visita diaria. Antes daquel fatídico día, negaba con vehemencia a posibilidade de que o destino estivese escrito, que fose irremediable, invariable, a pesar de calquera acción humana, mas agora teño outros datos que me fan dubidar seriamente do libre albedrío. Non lle revelei a ninguén todos os detalles daquela xornada. Temo que me tomen por tolo e que o diagnóstico de depresión postraumática se converta en esquizofrenia paranoide. Pero certo é que o que foi pasando ao longo desa mañá semellaba ser de todo menos casual. Agora penso para min que formei parte dun guión que estaba escrito moito antes e do que eu só fun un personaxe sen posibilidade de improvisar. Primeiro dato. De camiño ao traballo, o termómetro exterior do coche marcaba 21 grados, unha temperatura extraordinaria para ser as 7:30 da mañán dun venres de finais de abril. Segundo dato. Na pista da Baixa e pouco antes do lugar do socadío, atopei unha bandada de corvos pelexando polas tripas dun can que se hacía no medio da calzada. Cunha refría por todo o corpo, tiven que tocar o claxon 3, poida que 4 veces, para que os paxaros se apartasen para a gavia e poder seguir o meu traxecto. Terceiro dato. A menos de 2 km do traballo, unha gaivota desas que veñen dende a costa bergantiñán e coruñesa, buscando os vertedoiros de residuos de Cerceda, guindouse con impulso suicida contra o parabrisas, deixando unhas pingas de sangue e varias plumas pegadas ao cristal. Cuarto dato. Xa na pequena oficina que temos habilitada nos baixos do concello, notei un cheiro a podremia, como se nalgún caixón onde guardamos o expediente de traballo houvese comida descomposta. Antes de sair a tomar o café a de Ferranchas, puxen un uniforme e collín na caixa de seguridade a miña pistola, unha Heckler Koch USP, calibre 9 mm. O da arma foi orde explícita do Concelleiro de Seguridade Cidadá, Xuventude e Festas. Antes da súa chegada ao cargo, eu nin Alfredo saíamos nunca á rúa con pistola. Só quitábamos da caixa forte para as prácticas regulamentarias de tiro que facemos na Coruña 2 veces ao ano.